O inicio do curso escolar supón unha importante cantidade de gastos para os pais e nais en materiais escolares, un desembolso que moitos proxenitores non poden asumir. Para colaborar con estas familias, Alcampo Vilagarcía e a Fundación Amigos de Galicia únense nunha nova campaña de Nas súas mochilas o seu futuro. Esta campaña ten como obxectivo cubrir as necesidades escolares dos menores que atendemos. Esta campaña este ano ten especial importancia debido a que dentro do Departamento de Traballo Social detectamos un aumento das solicitudes. Isto é debido á crise iniciada en marzo de 2019. Debido á crise sanitaria e económica que estamos vivindo, as familias viron como a súa situación se agravaba ou ben se encontraban nunha situación nunca vista antes. As mochilas conteñen o material escolar que os menores necesitan. Este ano, ademais, con pendrives, debido ao aumento das novas tecnoloxías na ensinanza. Estas mochilas cubren as necesidades de cada ciclo educativo dos menores, os cales incluyen como novidade máscaras e portamáscaras, unha exigencia escolar que veu derivada desta pandemia que estamos vivindo, e tamén incluiremos, para adaptarnos un poquinho ás circunstancias, a partir de mochilas de 7 anos, pendrives. Dende ambas entidades sinalan que con esta campaña solidaria tratan de garantir unha educación igualitaria. Contribuye a la consecución del Objetivo de Desarrollo Sostenible número 4, garantizar una educación inclusiva, equitativa y de calidad, y promover oportunidades de aprendizaje durante toda la vida para todos. Son varias as posibilidades de colaborar coa campaña, xa sexa mediante doacións económicas ou de material escolar. Coa novedade doazón sin contacto, comprando unha mochila a través da página web da Fundación Amigos de Galicia.org, a cal será entregada a menores que atendemos da entidade. Por outra parte, participando como centros colaboradores, en este caso Alcampo, o que agradecemos a súa participación ano tras ano, as persoas directamente entregando material escolar nestes puntos de recollida, facendo unha doazón a través de Bizum ou participando como voluntariado nesta campaña. A campaña estará activa do 16 de agosto ao 15 de setembro.